de Beiro, na provincia de Lugo, e atopa-se a 2 km de Viveiro e 98 de Lugo. É un dos portos pesqueiros máis importantes na Cornisa Cantábrica e actualmente ten 500 habitantes. Os seus barrios son, entre outros, o Chao, o Celeireño, Atalai, León da Fonte, Lavandeira, Catro Camiños, Rúa Grande, Casa Nova, A Costa e Cemiteiro. As festas de Celeiro. A festa da Merluza celébrase o terceiro sábado de xullo. A festa Santiago Apóstol, patrón de Celeiro, celébrase o día 25 de xullo. A festa na honra a copatroa de Celeiro, Santa Ana, celébrase o día 26 de xullo. A festa na honra a Virxen do Carmen celébrase nestas festas de Celeiro. O porto de Celeiro está situado dentro da ría de Viveiro. É un dos portos máis importantes do mar Cantábrico e de Galicia. Dispón dunha longa climatizada cunha superficie construída nun total de 17.499 metros cuadrados. Tamén conta cunha confraría de pescadores e con un heliporto. Nel hai uns 90 barcos censados. Son barcos de baixura, do arrastre do Gran Sol e de volanta. O que máis se pesca é a merluza. A lonxa é o centro de distribución de produtos que ten unha capacidade de descarga, subasta e de manipulación diaria de 75 toneladas diarias. Mariñeiros, tal, venden o seu peixe coa subasta holandesa, é dicir, empezan con un prezo alto e o van baixando. É a principal lonxa de Galicia en venta en merluza de Celeiro. Consta de 6 salas de exposición, unha de ventas e outra de expedición. Ademais, inclúe 10 muelles, entrada e saída para camións, así como diferentes zonas nas que poden descargar ata 8 barcos. A Cofradía de Pescadores fundouse no ano 1923. É a máis antiga da provincia de Lugo. Creouse baixo os principios de solidaridade e axuda dos amigos de mar. Pola súa presidencia pasaron xa 18 patróns maiores, sendo o Domingo Rei actual. O edificio da cofradía data do ano 1945, está situado ao pé da praia do Monumento ao Náufrago e de Lequera do Mollo Vello. Está pintado unha cruz celeste que ten unha sala de oficinas, un salón de actos ou un local onde se reúnen a diario os mariñeiros xubilados. Así mesmo dispón outro local dedicado ao proxecto Movimento Unido, coa intención de achegar a realidade dun porto pesqueiro aos mesmos. A praia de Celeiro é unha praia urbana situada xunto ao porto. Ten 100 metros de largo e 40 de ancho aproximadamente. É unha praia de arena fina e as súas augas son moi tranquilas. Podes acceder a ela facilmente e dispón de duchas. Perto dela está a Cofradía de Pescadores, o Monumento ao Náufrago e a Virxe do Carmen. Fábricas de conservas foron moi importantes na historia da economía de Celeiro. Ao longo de 50 anos funcionaron 17 factorías nas que traballaban máis de 1000 obreiros. Na actualidade só queda a punta. Na Casa do Mar están a Hospedería, Instituto Social da Mariña, a Capitanía Marítima, a Gardería e un centro de día. Xorde como un servicio de axuda para xestionar as prestacións da Seguridade Social dos traballadores do mar e asistencia sanitaria deste colectivo e os seus beneficiarios. A Casa do Toro é un centro sociocultural que leva o nome do mestre Carlos Adrián, situado na Rúa Grande ao pé da fonte pública. Do ano 1892.
ubicada nunha casa de pedra que antes foi unha panadería, daí o seu nome. Nació co fin de dinamizar a cultura e as relacións sociais do pobo. Conta con biblioteca, salón social e é escenario para festas, como un agosto, o entroido, representacións de teatro, actuacións musicais. Tamén se fan cursos de costura, pintura, pilates, taekwondo. A igrexa é un edificio que xa ten máis de medio século. A primeira igrexa de Celeiro estaba porto do cemiterio e tiña uns 900 anos. Fora moi abandonada, xa se chamaba Igrexa Vella. En 1969 construíse un novo templo, xa que a anterior, ademais de vella, é abandonada. Resulta distante, posto que a maioría dos residentes vivían preto do porto. Os cartos para facela foron grazas ás colectas populares dos veciños. A capela na honra da copatrón de Celeiro, Santa Ana. Está na Rúa Grande. Construíuse no século XVI. No antigo terreo dun hospital para peregrinos. En riba da capela estaba o hospital. As vivendas de Alcalaia construíronse en 1949, co fin de axudar as familias mariñeiras. Dende o mirador de Atalaia podemos ter unha fermosa vista do porto de Celeiro, da praia de Covas e da entrada da ría de Viveiro. O barrio do Chao. Este grupo de vivendas foron de iniciativa o Instituto Social da Mariña. Celeiro viña dunha tragedia, o naufraxio da Santa Ana número 2, no ano 1951. Ademais das perdas humanas, estes sucesos empobrecían as vidas e por iso recibían a axuda estatal. O edificio da Escola de Celeiro data do ano 1955, acollía máis de 300 alumnos ata o octavo de EGB. Os de educación infantil recibían clases de cofraría. Antes diso, as nenas iban á escola á rúa Arribada e os nenos nun edificio no Chao, que antigamente chamábase chocolatería porque era unha fábrica de chocolate. No ano 1976 fíxose o edificio que ocupamos actualmente, que se chama CEI de Celeiro, que acolle aproximadamente a uns 160 alumnos. Eu son de Celeiro, sonche mariñeiro, xa me vende tradición, non me asusta o vento, loito con mal tempo, coñezo o mar do gran sol.